concurso solución, conselleiro dimisión. Co profesorado non se xoga, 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 no profesorado non se xoga, non pode ser, non pode ser, que o noso concurso ainda estea sen facer. Non pode ser, non pode ser, que o noso concurso ainda estea sen facer. Non pode ser, non pode ser, que o noso concurso ainda estea sen facer. Non pode ser, non pode ser, que o noso concurso ainda estea sen facer. Conselleiro, trapalleiro, solución ou dimisión. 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 Conselleiro, trapalleiro, solución e dimisión. Conselleiro, trapalleiro, solución e dimisión. Queremos neste curso solución ao concurso. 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 Estamos esperando concurso para cando. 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 Co profesorado non se xoga. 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 Concurso solución, conselleiro de misión. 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 Non pode ser, non pode ser, que o noso concurso ainda estea sen facer. Non pode ser, non pode ser, que o noso concurso ainda estea sen facer. Non pode ser, non pode ser, que o noso concurso ainda estea sen facer. Neste momento, evidentemente, a Consellería sigue sen resolver. A nosa razón de estarmos aquí é para denunciar todo o que foi unha actuación errática e irresponsable por parte da Consellería, que nos leva a que neste momento haxa perto de 8.000 profesores e profesores que non coñezan onde van impartir aulas para o curso que ven, e que ao mesmo tempo nin sepamos nin siquiera as datas que se vai a adjudicar o destino. Estamos, por lo tanto, ante unha actuación, como decía, que é un desatino máis absoluto, que supón unha deriva desta Consellería que non ten paradón, e hai que dicir que, sen lugar a dúbidas, a irresponsabilidade desta Consellería levounos a esta situación, e a única responsable nese sentido, que mesmamente aplicou unha normativa que, segundo as súas propias palabras, era a que era máis seguro desde a perspectiva legal, e que, sin embargo, se contradico a resolución dos xulgados neste momento, e que mesmamente coa súa actitude. Neste caso, hai que dicir que ante unha situación como esta, sumamente grave, que ten neste momento prexuicios profesionais e laborais para o profesorado, que mesmamente vai continuar tendos, e que moitos deles van ser susanables, non van ser susanables nin siquiera no futuro. Nese sentido, a razón de estarmos aquí é por dúas cuestións fundamentais. Primeiro, porque a actuación da Consellería como única responsable, que foi a que nos levou a este lugar, e que ten que resolver, por lo tanto, teno que resolver inmediatamente, teno que resolver desde a perspectiva que non haxa perxudicados ou que haxa as mínimas consecuencias perniciosas para o que haxa o conxunto do profesorado. E, por outro lado, tamén, sin lugar a dúbidas, hai unha responsabilidade política na actuación.
como máximo dirixente da Consellería de Educación, o señor conselleiro, pois evidentemente, por higiene democrática, deberá ter xa presentado a dimisión. Feito, a nosa razón está aquí, exixir a súa razón, porque realmente este é un exemplo máis da súa deriva que está a ter esta Consellería, que día tras día pois está tendo sentenzas en contra. Aí temos a que vimos gañando a Cida Ensino en contra de que se trasladara unha cantidad importante de dinheiro público a subvencionar os centros que se dan a lo largo por razón de xénero, unha sentencia contundente, pero tamén vimos de gañar diferentes sentencias no que ten que ver coa actuación totalmente ilegal que foi co profesorado Celga, na medida que acaba do xulgado social, pois acaba de determinar que foron despidos nulos. Por lo tanto, esta actuación errática, esta actuación que non ten racionalidade ninguna, esta actuación que é un desertino, unha sin razón, un despropósito absoluto, ten que rematar, e remata iso coa súa dimisión e con unha solución inmediata ao concurso de terrados, que pasa evidentemente porque non haxe profesorado prexudicado. Bueno, cal é a túa situación? A miña situación é que eu estaba en Arteixo, nun colexio en Arteixo, deronme no concurso, bueno, no provisional e no definitivo, a Coruña, María Pita Coruña, e agora estou que non sei onde vou acabar. É unha situación surrealista. Desde o 30 de abril que saiu o concurso definitivo, eu xa tiña a mente posta en Coruña, que iba a estar en Coruña ao lado de casa. Agora resulta que desde hai un mes non sabemos en que vai acabar isto. Eu non sei en onde vou estar, se vou volver a Arteixo, se vou a Coruña, se vou a Coruña e dentro dun ano ou dous o Tribunal Superior de Justicia de Galicia anula todo e nos manda ao colexio de orixe. Vamos, que esta é a situación. Supoño que te condicionará incluso a nivel familiar, que por suposto, incluso pensei en vendelo coche, porque é que no novo centro e que nada, en 5 o 10 minutos estou. E como se planifica? Non sei se tes fillos, sí, teño fillos, bueno, son xa maiores, pero bueno, é que é un cambio radical de estar nun centro a 14 kilómetros e con moito tráfico a estar ao lado da casa, e que non ten nada que ver. Podense mandar a calquer sitio de Galicia? No meu caso non, porque eu estaba con destino definitivo en Arteixo. O sea que... No meu caso é ou vou a Coruña ou vou a Arteixo, nada máis, esas dúas opcións. Que das? Infantil. En Arteixo infantil, pero na Coruña daría en primaria. Bueno, tamén cambia a hora de... Sí, que se pedín primaria, pedín como primeira opción primaria. Canto tempo levas? No ensino, pois 30 anos. Estiveches en moitos destinos? Sí, en moitos anos de provisional. Estiven de provisional uns 15 anos. 15 anos de provisional. E agora que creías que xa estaba? E agora que xa estaba ao lado da casa, pois non sei onde vou acabar.